O incendio de Almería en que morreron 13 persoas está xa controlado. 6 das vítimas mortais foron identificadas e os desaloxados comezaron hoxe a regresar ás súas casas. Atoparon un panorama desolador. Galicia destina 40 millóns de euros para atraer grandes proxectos industriais de seguridade e defensa. Alfonso Rueda di que se trata dunha medida pioneira en España. Vanse priorizar as empresas que fabriquen en Galicia co obxectivo de crear 500 postos de traballo de alta cualificación. A dinastía máis antiga do planeta prepara unha reforma para preservar a súa supervivencia. A coroa do Xapón, que non pode ser herdada por unha muller, poderá adoptar varóns que descendan das 11 antigas ramas imperiais. Os fillos varóns dos rapaces que agora se adopten entrarán na liña de sucesión ao trono. Comezamos, boas noites. Galicia busca posicionarse na industria da seguridade con incentivos a empresas que aposten por deseñar e fabricar aquí tecnoloxía que poida ser usada no ámbito civil e da defensa. Gloria Varela. Sí, a Xunta vai destinar 40 millóns de euros para traer a Galicia proxectos industriais de seguridade, defensa e aeroespazo. Faino cun modelo pioneiro en España que busca potenciar acordos entre empresas que desenvolvan solucións que aínda non están no mercado. O Goberno galego vai priorizar aquelas empresas que fabriquen en Galicia. O obxectivo é impulsar a fabricación en Galicia de sistemas tecnolóxicos destinados a reforzar a seguridade e a defensa, as emerxencias, buscas e rescates, a vixilancia do litoral e medio mariño, protexer infraestructuras críticas ou previr ciberataques. A Xunta destinará 40 millóns de euros a incentivar eses proxectos a través dunha fórmula innovadora. Vai ser unha medida pioneira en España. Imos apostar pola chamada compra pública precomercial. É dicir, apoiar proxectos que aposten por elaborar produtos, servizos ou solucións que a día de hoxe non están no mercado. É dicir, serían pioneiros as solucións que se ofrecerían dentro das empresas galegas. Os proxectos deben ser de tecnoloxía dual, é dicir, tanto para uso civil como de defensa, e priorizaránse os que se comprometan a crear emprego en Galicia. Polo tanto, o que pretendemos aquí é que o coñecemento como tal permaneza no territorio, que as empresas galegas participen nesas cadeas de suministro e que o investimento deixe capacidade produtiva permanente na comunidade autónoma. Esta iniciativa enmárcase na Estrategia Galega de Seguridade, Defensa e Aeroespazo, coa que a Xunta prevé mobilizar 900 millóns e crear 500 empregos directos de alta cualificación ata o ano 2030. O incendio forestal en Rivas de Sil quedou estabilizado tras queimar 180 hectáreas desde o pasado sábado. Os esforzos dos equipos de extinción concentráronse durante horas nunha zona arborizada por riba da aldea de San Pedro. Xavier Santos. Pois se evoluciona este incendio de maneira favorable, atópase estabilizado, aínda que non podemos dicir que estea controlado. A zona da aldea de San Pedro efectivamente estivo moi controlada e moi vixiada, pero as casas en ningún momento chegaron a estar en risco. Segundo nos dicía o alcalde de Rivas de Sil, as hectáreas queimadas agora xa poderían superar as 185 de Piñeiral e Monterraso. E ademais tamén tiveron moita importancia neste control todos os equipos de extinción que vixían a zona e refrescana tamén para que non se estenda por un posible cambio de tempo. Os bulldozers tamén foron moi importantes porque provocaron ou permitiron, mellor dito, un cortalumes que parou o incendio e tamén todos os equipos de vixilancia que están ali agora mesmo. Este incendio iniciouse o sábado por un rayo que caeu e que fixo que se estendese rapidamente en 2 minutos un incendio por todo o monte. Un tren provocou o seu paso ata 8 pequenos incendios este luns na provincia de Ourense. 4 focos en Maside, un en Amoeiro, outro en Punxín e tamén 2 en Ourense, un deles no Monte de Untes, que xa está controlado. A orixe dos incendios, como dicimos, está nas chispas dun tren que pasou por esa vía férrea ás 2 desta tarde. Un deles obrigou a interromper a circulación ferroviaria entre a cidade de Ourense e o Irixo. O corte afecta aos convois de ancho convencional entre Ourense e Santiago, pero non os de alta velocidade. Os servizos de extinción xa traballan na contorna con medios terrestres e aéreos para tentar frear o avance das lapas. Renfe estableceu un plan alternativo e está a transportar por estrada os pasaxeiros afectados.
E o que xa está controlado é o incendio forestal que afecta aos concellos de Vimianzo e Laxe. Eran 2 focos distintos que se acabaron unindo. O incendio afecta a arredor de 220 hectáreas de terreo. Neste telexornal viaxamos a bordo do helicóptero da Garda Civil para observar de preto o esforzo que fan na prevención e tamén na investigación do lume. Conseguen detectar o foco a kilómetros e peitean a zona para perseguir os responsables. É o ollo que vixe os montes, dende o aire e moi ao lonxe. Hacer un vuelo alto, ir buscando focos de calor e intentar ver conatos de incendio, quemas y posibles incendios antes de que se lleguen a producir o antes de que se hagan más grandes. Se trata de ciertas conductas que son potencialmente peligrosas, como el realizar quemas, el realizar acampadas con fuego, hacer trabajos forestales en las horas de mayor calor, poder denunciarlo a tiempo. Collemos rumbo cara a Crecente no sur da provincia de Pontevedra e non por casualidade. En ciertas localidades, como puede ser la zona de la Cañiza, de Crecente, son zonas donde existe históricamente pues, un alto índice de incendios forestales. Apóyanse na cámara térmica para localizar posibles conatos de incendio. Poden velos a kilómetros. Es alerta temprana. Nosotros lo que vemos es la imagen en blanco y negro, que es focos de calor en blanco y focos fríos en oscuro. Un punto de incendio se ve muy lejano. Una persona en medio del monte se puede ver a 4 kilómetros. Confirmado o foco, peitean a zona e fichan canto se move. En la gente que haya alrededor del incendio, los vehículos que se estén alejando del incendio o que estén próximos al incendio. Dende o aire avistamos o escuadrón de cabalería, reforzo preventivo tamén durante o verán, porque todos os ollos son poucos cando o 70% dos incendios son adrede. O ano pasado 15 persoas entraron nos xulgados por incendios intencionados e 2 máis por neglixencias. Estamos agora en Almería. Ali o incendio dos Gallardos quedou controlado esta tarde. As autoridades creen que non hai máis vítimas mortais que as 13 confirmadas ata agora. Nuño Alonso. Sí, nas últimas horas foron identificadas 6 das 12 vítimas mortais que non se coñecía a identidade inicialmente. Trátase de 5 cidadáns de nacionalidade estranxeira e tan só un de nacionalidade española. Segundo o presidente da Junta de Andalucía, Juanma Moreno, todo apunta a que as denuncias por persoas desaparecidas 10 ata o momento corresponderíanse con eses falecidos. É por iso que as autoridades ven pouco probable que aparezan novas vítimas mortais por mor deste incendio iniciado en Los Gallardos. Un incendio que, como adiantabades, compañeiros, xa está controlado, pero do que se está investigando todavía a súa orixe. A principal hipótese da Garda Civil lévanos ata este punto da localidade de Almocáizar, onde se baralla a posibilidade da caída dun cable do tendido eléctrico sobre unha gavia como posible inicio das lapas. Co incendio xa controlado, as batidas na busca de desaparecidos intensificáronse por aire e nas casas colapsadas polo lume. Non atoparon novas vítimas mortais. Pero creemos, después de rastrear de una manera intensa pues prácticamente todo el perímetro, creemos que esas 10 denuncias de desaparición coinciden con los fallecidos. Os veciños con casas diseminadas pola montaña van regresando tras 3 días fora. Y esto está desolado, ganas de salir corriendo y decir, mire, oiga, aquí ya está bien. Mentres uns pensan en deixar o que foi o seu paraíso, outros traballan para recuperar servizos básicos, auga e luz. A Javier salvoulle a casa a previsión, a outros un golpe de sorte. Pues bueno, pues la importancia de tener las cosas limpias. No tengo nada alrededor, está todo debrozado y bueno, pues ha quedado, gracias. Yo creo también los helicópteros pues echarían algo de agua, pero bueno. Rodeado entero. De hecho, nos libramos por el viento. Al cambiar el viento de poniente a levante. O presidente do goberno visitou as zonas afectadas, promete axudas para a reconstrucción, coincide co presidente andaluz en vincular a virulencia dos incendios ao cambio climático e reclama un pacto de Estado contra esta emerxencia. La emergencia climática mata, lo estamos viendo en toda Europa, lo estamos viendo también en España, por desgracia, y en consecuencia tenemos que estar todas las administraciones y el conjunto de la sociedad a la altura del desafío que tenemos por delante. Tamén estivo na zona o presidente do Partido Popular, Feijóo, aboga por un acordo nacional de prevención de riscos. Donde se concrete la responsabilidad y la coordinación de cada administración pública, donde se concreten los medios a disposición, conocidos, para toda la nación y donde se concrete el presupuesto. Ante un verán que vai ser difícil, Feijóo confía en que se manteña a colaboración institucional como no incendio dos Gallardos.
Outro incendio que preocupa é o de Tarragona, que reavivou nas últimas horas pola forza do vento. Obrigou a evacuar varios núcleos de poboación no concello de Querol. Unhas 400 persoas foron realoxadas e outras 2.500 permanecen confinadas. Os primeiros indicios apuntan a que o lume foi intencionado. E no incendio forestal de Peñarroya de Tastavins, en Teruel, 3 bombeiros quedaron feridos de diversa consideración ao sufrir un accidente co camión antiincendios. Este lume supera xa as 300 hectáreas e segue sen control, malia que na contorna hai máis de 300 efectivos loitando contra as lapas. Máis asuntos deste luns sobre a economía neste caso. Os contribuintes españois soportan unha carga fiscal un 14% superior á media europea. Son datos dun informe do Instituto de Estudos Económicos. As cifras indican que España está á cola dos países da OCDE en canto á competitividade fiscal. O informe tamén indica que mentres Europa reduciu a presión fiscal, no noso país situouse en máximos históricos. Un motorista quedou ferido grave despois de chocar cun coche en Mougás, no concello de Oia. Un coche tomaba un cruzamento cando o motorista, ao non darlle tempo a frear, impactou co vehículo. O ferido, veciño de Baiona, tivo que ser trasladado en helicóptero, o Álvaro Cunqueiro. A estrada tivo que permanecer cortada ata que o motorista foi evacuado. O condutor do coche, que saíu ileso, deu negativo en alcohol e drogas. En Vigo, irá a xuízo o crime de lavadores no que un home matou a coiteladas a súa irmá en 2024. Esta mañá non houbo acordo entre as partes. As acusacións particulares non queren renunciar á celebración da vista para tratar de que o organismo dependente da Xunta que tiña a tutela do acusado pola enfermidade mental que padece asuma a súa responsabilidade neste crime. Os feitos acontecían no barrio vigués de Lavadores o 3 de abril do 2024. Mari Carmen, a muller asasinada, fora a casa do seu irmán para darlle cartos e comida. Unha vez na cociña sen discusión previa, o home atacouna cun coitelo. Feriuna nas costas, brazos, mans e pescozo. Sen posibilidade de defenderse, Mari Carmen falecía por unha hemorraxia. O acusado, diagnosticado de esquizofrenia, levaba 4 meses sen tomar a medicación. Segundo a Fiscalía, sufriu unha crise psicótica no momento dos feitos. Foi detido pola Policía Nacional e ingresado nun centro hospitalario. A Fiscalía aprecia un delito de asasinato co agravante de parentesco, pero solicita a absolución do acusado e o seu ingreso nun centro psiquiátrico durante un máximo de 20 anos, ao entender que sufriu unha alteración psíquica. Un home de 52 anos morreu no incendio do seu alpendre na Baña. A Guardia Civil investiga as causas do lume. O albollo, unha antiga carpintería familiar, gardaba madeira, maquinaria e vernices. O falecido, que facía traballos ocasionais, apareceu calcinado entre os cascotes. Tiñamos constancia, según os veciños, de que era probable que unha persona intentara apagalo porque había un extintor cerca do incendio, entonces non era capaz de localizalo. Entonces apresuramos e intentamos entrar o máis rápido posible unha vez que as condicións eran óptimas e empezamos a rastrear o que é todo o local en busca dunha posible vítima. En liberdade, con medidas cautelares e cunha orde de afastamento, a parella da muller de Cerdedo Cotobade que permanece ingresada desde a noite do sábado na UCI do Hospital de Montecelo, en Pontevedra. O home de 48 anos está investigado como presunto autor dun delito de violencia de xénero. A muller de 41 anos apareceu consciente no exterior da súa vivenda con numerosos golpes na cara e cuberta de sangue. A veciñanza sentiu berros e auxiliouna. A Garda Civil aínda non puido interrogala. Morreu aos 71 anos o escultor Xulio Ferreiro, coñecido como o Gaudí de Compostela. Esta zona venlle polos seus mosaicos de azulexos que realizou en distintos barrios da capital galega. Vaise así un dos artistas que contribuiu a embelecer distintos espazos urbanos mediante intervencións de carácter veciñal e accesibles ao público. 50 anos cantando a Rosalía de Castro. O artista Amancio Prada celebrou o aniversario do disco dedicado á poeta galega, depositando na súa tumba do Panteón de Galegos Ilustres de Santiago un ramo de flores, símbolo do feixe de cancións inspiradas nela. Igual que fixera García Lorca en 1916. As entradas para o recital gratuito deste Serán en San Domingos de Bonaval esgotáronse en 2 horas. En agosto actuará en Santa María de Meira e en Santo Estevo de Ribas de Sil.
tiña costume cantar aló pola mañanciña, con esta miña gaitiña as nenas sei de engañar, con esta miña gaitiña as nenas sei de engañar. Falamos dun produto que sobrevive á chegada da tecnoloxía, que son as axendas de papel. Moitos seguenas empregando no seu día a día e ollo, porque en moitos colexios os propios mestres seguen pedindo aos cativos que empreguen as de toda a vida. Nunha época onde a maior parte da nosa vida depende da tecnoloxía, son moitos os que aínda empregan o papel e o bolígrafo para organizar o seu día a día. As axendas, tamén un produto que nese sentido segue respondendo bastante ben. A xente segue querendo, moita xente segue querendo anotar, facer os seus apuntamentos sobre papel. E ollo, os principais usuarios soen ser os cativos. En moitos colexios están a pedilas na lista de materiais. Agora, sobre todo, as que máis movemos con moitísima diferencia son as que responden ao ano académico, tanto para o estudiantado, para termos tamén a xenda do profesorado, que se move agora moito, evidentemente. Pero non só temos as académicas, moitos empreganas tamén no traballo ou para lembrar as citas no médico. Todos teñen o seu motivo para preferilas por encima do móvil. El trazo que tiene la escritura nunca va a ser comparable con lo que es una agenda electrónica. Es como siempre el papel, no sé, tal vez lo recuerdo mejor. El teléfono puede ser que no deje en blanco, de verdad. Iso sí, non temos acordo unánime na rúa. Algúns deron xa o paso ao digital. Más que todo porque é máis fácil, máis rápido. Máis comodidade, non? Que non levar unha libreta encima ou unha axenda, vamos, físicamente. Se xa en móvil ou papel, o importante é que non esquezan a próxima cita. En Cangas de Morrazo, o bo tempo é sinónimo de praias ateigadas, pero os veciños están fartos dos visitantes que aparcan o coche basicamente onde lles peta. A policía local vai poder sancionar a partir de agora os que estacionan mal nos accesos a estes areais. O domingo pasado baixou por aquí unha ambulancia e non pudo chegar aí abaixo. Con estes camiños tan estreitos teñen dificultades para pasar as emerxencias e tamén os veciños que ven como os usuarios das praias abeiran diante das súas casas impedíndolles entrar e sair. Mesmo deixan os coches dentro de propiedades privadas. Se enche isto de coches dunha maneira increíble, aparcan en todos lados, diante dos portais. Ahora puseron as vallas aquí, ora o caos e aí na general. Nos queremos que veña todo o mundo, pero que respeten as señales, hai ir a parking, si están todos ocupados, pois que llevamos a facer. O problema de tráfico nas praias de Cangas agravase porque a afluencia de turistas aumenta ano tras ano para indignación dos veciños que levan moito tempo protestando. Ainda chamei a policía e me decían que eles non tiñan competencia aquí para vir ni nada. E é que en temas de tráfico a policía local só pode actuar en zonas urbanas, polo que dende a área de urbanismo do Concello decidiron facer cambios na cualificación desas zonas. Se delimitan determinadas zonas cercanas ás praias, onde podemos delimitalas como núcleos xa consolidados, para que aí poida a policía local poder ter competencia a hora de controlar o tráfico. En total establecéronse 14 núcleos urbanos máis, que agora toca sinalizar un traballo a contrarreloxo. Son 78 cartéis novos que hai que colocar. No resto das zonas que non cumprían os requisitos de urbanismo, a regulación do tráfico segue a ser competencia da Garda Civil. Seguimos na praia, nas da Costa da Morte, que figuran entre as mellores para iniciarse no surf. Mozos e mozas de toda España, tamén de outros países, chegan cada verán para adentrarse na arte de coller as ondas. A praia de Razo, en Carballo, é un destes destinos. Silvain acompaña as súas fillas na súa primeira clase de surf. Esta familia galego-suiza combina as súas vacacións na praia de Razo coa práctica do deporte. Aquí hai las olas, hay todo el espacio, entonces está bien de intentar una vez en su vida. Minutos despois, obxectivo conseguido. A Escola de Razo leva máis de 35 anos formando surfistas. Todo mudou neste tempo, o que máis... É moito máis diverso naqueles tempos era todo homes, non? E agora iso cambiou, estamos con un 70% de chicas e un 30% de chicos, non? Cada semana, o campamento recibe 70 mozos e mozas. As procedencias son diversas, tanto españolas como estranxeiras. A actividade é intensa na auga e tamén fora dela. Nunca había hecho surf antes y vi por TikTok pues, la oportunidad de venir a este campamento y la verdad es que me encantó porque vi que había muchísimas actividades, yoga, surf, gincanas como la que hay aquí. En este campamento hay mucha diversidad, hay mucha gente que viene de otros países y pues hay un muy buen ambiente,
Todas las actividades que hacemos aquí pues son para que nos relacionemos mejor con las personas. Unha vez aprendidas as primeiras pautas, a praia é lugar para perfeccionar a destreza. Temos un campo de xogo que é a praia de Razo, que é un escenario incomparable, olas suaves durante todo o verán. Un auténtico paraíso para collerlle o gusto ás ondas en plena Costa da Morte. O Xapón ve en perigo o futuro da súa familia real, a dinastía reinante máis antiga do planeta. O motivo é que hai poucos descendentes varóns e que as mulleres non poden herdar o trono. Por iso traballa o goberno nipón en certas reformas da Casa Imperial, reformas que non contemplan que a sucesión poida ser feminina. Unha colisión entre tradición e modernidade, un país cun pé no futuro e outro no pasado. O Xapón ten a familia reinante máis antiga do planeta, leva aí 2600 anos. Pero hai temor polo seu futuro. A cousa é que hai poucos homes na familia real e que as mulleres non poden ser sucesoras. O emperador Naruhito non tivo un fillo, tivo unha filla, a princesa Aiko. Cando Aiko naceu, pensouse en cambiar a lei para que ela, muller, puidese herdar o trono do seu pai. Pero poucos anos despois naceu o seu primo Hisaito e de súpeto había outro descendente varón para a liña sucesoria, así que morreu o conto. A lei sálica continuou. E continúa. O pobo xaponés en ampla maioría desexaría ver unha muller no trono, unha emperatriz reinante, non unha emperatriz consorte. Pero non vai ser. O goberno non quere. Sanae Takaichi, que curiosamente é a primeira muller á fronte do goberno nipón, non contempla acabar ca lei sálica. Promoveu outra cousa, que a familia reinante poida adoptar varóns plebeos que descendan de antigos nobres. A Cámara Baixa do Xapón xa aprobou ese cambio na lei da Casa Imperial. Só falta a aprobación definitiva na Cámara Alta. A muller segue discriminada na sucesión. Poderíase pensar que esta tradición está tan blindada porque ten máis de 2000 anos, pero en realidade comezou hai pouco máis de 100 anos. Ata entón, o Xapón tivo varias emperatrices reinantes. Hoxe só ten emperatrices consortes, unha criticada discriminación que parece moi bella, pero naceu onte mesmo. Estamos en datas en que os nenos teñen todo o día para eles. As pantallas ocuparon parte ou moita parte dese tempo de lecer dos cativos e quedaron no esquecemento xogos tradicionais como as buxainas ou as bolas. Pero aínda hai nostálxicos que os seguen mercando para lembrar vellos tempos e de paso ensinarlles aos fillos e netos. E se queremos velos non vayamos aos parques, porque aí non os hai. Temos que entrar en tendas especializadas como a de Carlos, que ten unha mostra ampla dos xogos de toda a vida. Tes a madeira de haya, tes formas, os clásicos serían estes, a punta boli e a punta redonda, cambiabas de a punta, e xogabas mentras bailaba un, a lanzalo, que pegase aí, para partirlo a mitad. Esa clásica de ollo de gato, as de marmolina, e as que iban un pouco perforadas. Tamaños, diferentes tamaños, ollo, a facer as carreiras, e depois a creatividade de cada un, claro. A clientela conforman agora a vos que queren agasallar os netos, mestres que queren que os alumnos se afasten das pantallas ou colectivos que promoven a cultura do xogo popular. Tes asociacións culturais, tes os abuelos que queren enseñarche aos netos como se xogaba antes, o que se facía, xogar cas canicas, cos trompos, cas tabas. Hai certos profesores de educación física e de actividades que están levando xogos tradicionais para xogar nos recreos. Enseñarlle aos nenos como se xogaba antes. Trompos e bolas son os máis coñecidos, pero aínda hai certo público tamén para as tabas, as chapas, a pulga, a corda ou os recortables. En Ourense, polo San Martiño, os peóns o camiño, saco moitas veces para a rúa, hai uns cuantos trompos e pide a xente maior que lle enseñe aos nenos a xogar. E as caras de felicidade dos grandes e dos pequenos non te podes imaginar. Despois de tanto tempo, custa recuperar a habilidade de lear ben a baraza para facer bailar con xeito a buxaina. Ca corda, colla unha man. Hoxe dicimos adeus a un home con 1000 caras, Sam Neill, que nos deixou os 78 anos. Participou en éxitos tan distintos como O piano, unha película de autor en que interpreta un marido moi tradicional que non é quen de comprender a súa muller. Foi o inspector enviado desde Belfast para deter a Tommy Shelby na serie Peaky Blinders. E, por suposto, o paleontólogo máis coñecido do cine en Parque Xurásico. O doutor Alan Grant deixou unha das escenas máis lembradas do cine cando por primeira vez ve un dinosauro. Case nada. Feliz noite, ata mañá.